ímonos deitar boca arriba. Imos facer un exercicio que nos vai implicar aí o core, a zona lumbar ben apoiada. E agora o que imos facer é brazos estendidos largo do corpo, collemos aire e exhalo, estendo pernas, flexiono, estendo, iso é. Bueno, ahora vou facer unha pregunta. Bueno. Como pasades mellor? Hai que ser sinceros, A ver, Viaxando cos colegas ou viaxando ca parexa? eu en pareja cos colegas. Cos Mira. colegas. Respondo eu, antes cos colegas, agora ca parexa. Ben, relaxa, e non é porque quede isto grabado, Xa te digo. É Non, verdade. para nada, O sea, eu teño a gran sorte de que a miña parexa somos moi compatibles, E non apenas discutimos por nada así de convivencia, de día a día, cambiamos. Non e non quero quitarche eu ilusión, pero a Cásate. chicha da vida é discutir. No, eu non che digo, Tóxica. non che digo que non discuta, Digo No, che non que, son que tóxicas. polo día a día, pola convivencia, por gustos e tal, non hai ningún tipo de discusión. Entón non creo eu que a hora de facer así un viaxe todo, que va, todo o contrario. Home, se tedes as mesmas aficións e tal. Sí. E ademais que, mira, cando vimos de viaxe, a ela encanta organizar e a min non. Deixarte levar. E a Entón ti deixome fluir. levar. Entón é perfecto, combinamos ben así. Son máis de viaxar en familia, porque a situación na que me atopo agora mesmo, teño das pequechas e quero aproveitalas ao máximo. Co cal, a miña parella e as miñas pequenas. Veña, imos ca seguinte rolda, collemos aire e soltamos. E a vos? Eu No, cos eu- colegas. Cos colegas. E cos amigos. Bueno, hoxe non teño parella, pero Claro. en la que a tuvera, que xa tiven, non. A ver, que cos amigos tamén pasase moi Buah, ben, paso moi ben. E última, Pois eu en familia, quero Vale. dicir, cando digo parexa, digo lote. relaxamos. Bueno, os abdominais teñen un poder especial, é que nos soltan a lingua, que sempre acabamos falando todos e ríndonos. Claro, porque hoxe non tiña moita ganas de adestrar e dixen, bueno, pois veña, temas de conversación pa diante. E falamos un poquinho de todo. Moi ben, agora o seguinte exercicio é parecido, vale, pero imos agarrar unha perna e soltar a outra, de acordo? Imos aló, 10 con cada perna. Pero con amigos tamén é complicado, que eu conozco xente que se deixou de levar despois dun viaxe. Ai, pode ser. Sí. Core, ben a zona lumbar ben apoiada. Pero é que hai amigos que son para unhas cousas e a amizade É para verdade. outras. Hai amigos de Claro. festa e amigos de... Vale. Moi ben, eu aí fago unha diferencia. Os amigos son os que están nos bons momentos e nos malos, sobre todo, e os colegas son pois, para eso, para tomar algo, para ir de viaxe, para ocio, por así decirlo. Pois parece ser que os abdominais abren a nosa parte filosófica, debe ser que co diafragma, pois todo flúe mellor. E agora fago eu unha pregunta. A ver... Estamos moi filosóficos Ai, como hoxe. estamos. Así estamos. Veña, imos ca seguinte rolda, faz a pregunta, collemos perna. Pero entón, E cantos amigos e cantos colegas se teñen? Eu amigos teño poucos. Eu podo dicir que Moi os conto poucos. cos dedos dunha man, Eu tamén. Ahora coñecido unha maciña querida. Ora, colegas, a patadas. Van 8 con cada perna. E última. Vale, relaxamos. Sí, estas clases de abdominales sempre nos dá por falar. É que tamén hai máis posibilidade, porque estás cos halteres, filla, que non se pode atender a outra cousa, pero son moi animadas, sí. Pásase máis rápido, tamén. Agora o que imos facer é aliñar pés, cadeira e cóbado e imos levantar a cadeira 30 segundos, vale? Subo e baixo. Collemos aire e elevamos e baixamos despacio, controlando, vale? Eu co dereito vou non facer así apoiada, vale? Co dereito vou non facer así Vale. apoiada. Raquel fai no apoiada porque ten aí unha lesión, non? No ombreiro. Sí. Pero do outro lado non, Ánimo, últimos segundos.
Mima. Vale, cambiamos de lado. Veña. Entón a experiencia do Camiño de Santiago gustouche, non, Anxo? Entendo. Experiencia a min encántame. É máis, a primeira vez que o fixen, como iba cun grupo de colegas do traballo, deixei o móvil na casa, collín e dixen... Comezamos. Dixe, Sigue, sigue. non necesito móvil, se quero chamar a miña nai xa chamarei ou aos meus avós, e deixo o móvil na casa. Así me E gusta. aí estuve unha semana. Unha semana. O sea, os 5 días que che leva a facelo. Eu tiña pensado facelo en 3 días. Claro, porque tú como eres especial... No, no. Pero desde onde? Non, a ver, todo depende, non? De onde comeces e todo Claro. eso. Pero na miña cabeza estaban 3 días. Pero cantos kilómetros por día vas facer, A entón? última, pois, intentaría facer uns 30 kilómetros diarios, máis ou menos, porque dende Santiago a Fisterra, por exemplo, que é outra etapa, son 33 etapas de 33 kilómetros. Teño amigos que conocí no Camiño de Santiago e ao mellor vémonos unha vez ao ano porque eu viven en Madrid ou en Valencia ou tal, pero intentámonos xuntar de vez en cando como si foran colegas de aquí que os vexo todos os días. E agora imos facer aí un traballo lumbar, glúteo e isquio, que é o ponte de glúteo, pero ca perna estirada, vale? Apuntando cara arriba, acercamos o talón ao glúteo, estiramos os brazos ao longo do corpo, collemos aire e 10 veces arriba, solto. E control a baixada. Apoiando zona lumbar, cando teña toda a espalda apoiada, todo o lombo apoiado, subo. 5, manteño a planta do pé no chan, 6, 7, 8, 9 e 10. Moi ben. Cambiamos de perna. Mesmo exercicio, collemos aire e soltamos arriba. Que iba a dicir, Noemi, se ti o farías cas nenas, que a mí pareceme unha locura, pero teño que dicir que xa teño visto a moito peregrino con nenos, A ver, agora son moi pequenas, pero máis adiante non o descarto. É que son recordos que quedan. Xa, pero última, a mí pareceme como Xa é moi costoso, moi costoso, o traballoso. sea, que realmente non disfrutas porque estás máis pendiente de que non lle pase nada ao neno, non? Penso eu, é a miña opinión. Moi ben. Ten que facer noutro sentido tamén. Sí, ou non sei, ou etapas Pero máis curtas. alternando Tedes que probar, invítevos desde aquí a facer o Camiño dos Faros. E aí fixen Ai, dúas que etapas bonito. este verán. Se non mal non recordo, son 9. Son moi bonitas e vou intentar facelas todas. Pero cantos kilómetros a cada etapa? Depende, hai etapas de 18 kilómetros ata cerca de 30. Veña, seguinte exercicio. Imos facer a táboa, temos que coller un haltere e imos colocalo fora, vale? No lado dereito, imos colocar fora da esteira. Vou a colocarme en posición de táboa e o que vou facer é, nesta posición vou intercambiar, coller o haltere ca man contraria e deixala fora. E cambio unha e outra, vale? Entón, imos aí 30 segundinhos de traballo, comezamos. Ui, Apoio Espera. e cambio. Vixiamos ese Q que non está Que eu apuntando casi arriba. destrocei aquí o ombreiro. Moi ben, iso Non, eu non podo facer este. Que che pasou? Que- Fixeste daño? Sí, teño aquí unha contractura e non Vale, podo... non pasa nada. Non podo... Relaxa, estes segundiños. No, fágome plancha. Ánimo. E última. Eu como dixeche Vale. relaxa, eu xa parei. Pensei que... Vale. Relaxamos atrás. Cando fun coller o haltere e me quedei así apoiada aquí e tiven que facer a torsión, como que notei así un latigazo pequeniño e dixen, ui, isto eu non podo. É que eu estaba tan concentrada que cando dixo relaxarse e tal, desde que relaxar o algo, eu xa collín e xa me relaxei tamén.